Oito grupos actuarán no Malecón esta fin de semana no Festival de Música e Cultura Urbana. Por segundo ano, a música Rap e Trap tomará ruas no Festival de Inverno de Música e Cultura Urbana de Ribeira esta fin de semana. O Malecón será o escenario onde actuarán oito grupos. A actuación deste Benre será pola noite ás 10:30 para a música Rap e Trap. Contará coas actuacións de Cemirazo, un dos grandes pioneiros en Galicia no Trap, Ourensa Kid Mount, os ribeirenses Seba RC, o chileno residente no municipio Mapuche e o Ultra Juanmi que pinchará a última hora. O Benres ímolo dedicar ao que é eh, a música rap trap e eh, vai a estar con nós eh, Cemirazo que é un artista que vende Carballo, que é un, un habitual do rap en Galicia, máis do rap en galego, e, eh, e ademais pois un dos grandes pioneiros do trap en Galicia tamén. E, eh, bueno, é un rapaz que, que como moitos dos raperos, pois eh, tocan temas de interese para todo o mundo, temas ademais especialmente en el, pois o seu orixen humilde ou tamén eh, o que son as drogas que, que fixeron pois tanto dano a unha, a unha xeneración enteira en, en Galicia vai estar tamén Kid Mount que, que venden de Ourense eh, Xeva e Rouco son que son pois dous rapaces de Ribeira que, que van a presentar ademais pois, o seu novo álbum Mapuche tamén, que é un rapaz chileno residente en Ribeira e por último, pois Ultra Juanmi que ademais o coñecemos por as súas andanzas como a DJ en, en diferentes locales tamén de Ribeira. O sábado haberá varios obradoiros de cultura urbana como un taller de estampación de camisetas, de parkour, brick, beatbox e a pista freestyle e a partir das 7 da tarde terá lugar un show de Vivox. Para rematar este festival de inverno contarase coas actuacións do madrileño KC, o galego roquiño e Mr. J. A partir das 12 da mañan e hasta unha e media vamos a ter un taller de estampación de camisetas. E entre as 4 e as 7 da tarde pois vai haber obradoiros de parkour, de break, de beatbox e pista freestyle. E a partir das 7 da tarde vai haber un show de beatbox. Xa despois, eh, entrada a medianoite, ás 12 da noite, vamos a, a encarar pois a madrugada con un pequeno festivaliño de DJs. Entre eles vai a estar eh, Casey, que ven desde Madrid, eh, pois residente, entre outros, pois en Teatro Barceló ou en Tiffany's. Eh, vai a estar Roquiño DJ, que tamén é un coñecido galego, eh, Mr. J. Esta iniciativa, que foi impulsada coa colaboración de Juanma Bamonde, Busca consolidarse en no calendario cultural de la comarca.